O raposo e o lobo. Nunha pequena aldea de Outeiro de Rei vivía un señor maior chamado Roi cas súas ovellas. En total tiña 50 ovellas. Todos os días, ao mencer, sacábaas ao prado para que pastaran. Un día, mentres almorzaba, escoitou as ovellas bear moi, moi forte. Entón saíu correndo para ver que lles pasaba ás ovellas e viu que faltaba unha. Tamén viu un regueiro de sangue e seguiuno para ver se atopaba a ovella. Pero nunca atopou a ovella. Ao volver, decatouse de que faltaba outra ovella e que había outro regueiro de sangue. Roi estaba moi preocupado e decidiu metelas a todas na corte para que non faltara ningunha máis. O día seguinte sacounas de novo, pero esta vez quedouse con elas para vixialas, pero de nada lle serviu porque quedouse durmido e volveu a desaparecer outra ovella, deixando un regueiro de sangue. Roi estaba desesperado porque as ovellas era a única compañía que tiña e non quería quedar só. Non lle chegaban os cartos para comprar un can que as vixiara e a súa desesperación ía en aumento. Roi estivo pensando quen podía ser o que lle levaba as ovellas. Decatouse de que podían ser ou o lobo ou o raposo. Entón díxose a si mesmo: pola noite, cando estean durmidos, hei de ir visitalos, e o que teña o bandullo mollado será o que me rouba as ovellas e o que mas come, deixando un regueiro de sangue tras de si. Cando se fixo noite, Roi foi visitar ao raposo que se atopaba nun pentollo abandonado. Mirouno, tocouno, volveuno mirar, pero o raposo non tiña o bandullo mollado. Entón Roi enfadado comezou a subir o monte para visitar ao lobo que se atopaba na cima. Detrás del foi o raposo, que se meteu entre as silvas e conseguiu chegar ata o lobo antes que Roi. O lobo estaba profundamente dormido. O raposo, como era tan, tan listo, mexeulle no bandullo ao lobo para que Roi fixese escarmentar ao lobo. Pero o raposo non se decatou de que Roi tamén era moi listo. Cando chegou Roi á cima do monte, mirou ao lobo, remirouno, cheirouno e decatouse de que había unhas pegadas de raposo ao seu carón. Roi deuse conta de que o raposo lle mexera ao lobo no bandullo para que pensara que fora o lobo e non o raposo. Roi foi polo raposo e fíxolle escarmentar, e o raposo non volveu polas ovellas nin volveu molestar ao lobo.